Moi boas tardes, señoras e señores, benvidos unha semana máis ao Xornal Semanal. O Concello valora engadir unha ou dúas carrozas máis á cabalgata de Papá Noel. Isto débese ao éxito que está adquirindo co paso dos anos, e así o confirmou Óscar Durán durante o balance do Nadal. Tamén resaltou a boa afluencia da cabalgata de Reis, na que participaron 8 carrozas. En canto á iluminación, non considerou necesario ampliar o número de luminarias. No Deportivo, a San Silveira e a San Silvestre aumentaron a súa participación, acadando cifras nunca antes alcanzadas. Lucía Seoane confirmou que se van duplicar os premios para as comparsas do Luz de Entroido. Este incremento vaise producir na categoría de disfraces de grupo. E ademais, en canto a martes de Entroido, aínda segue aberto o prazo para inscribirse. Remata antes do 26 de xaneiro. E esta semana aprobouse a celebración do Ano Cultural Virxinia Pereira. Entre os actos previstos destaca a colocación dunha estatua da familia Castelao na Farola, que será do estilo das Marías de Santiago. E este luns vanse retomar as obras na Praza da Farola. Por iso vanse retomar os peches das rúas 56 e Sampaio, tal como estaban antes do Nadal. Mais adiante, as obras avanzarán ata a propia praza. O Concello restaurará o farol que preside unha das rotondas da Avenida da Cultura. Este originalmente estivo colocado diante do Concello ata que se construíu a emblemática fonte. Este luns, ás 8 da tarde, a Praza do Mercado acolle unha concentración contra a ocupación e o xenocidio en Palestina. As liñas de búsqueda en Santiago Costrada non se inclúen nos servizos mínimos para as vindeiras xornadas de folga. Haberá paros os días 12, 13, 16, 19, 20 e 23 de xaneiro e o 2 de febreiro pasará a ser indefinida. E o 7 de febreiro a Orquestra París de Noia estará xunto con Olympus e los satélites en Nigoi. Con esta noticia rematamos este xornal semanal. Moitas grazas por estar aquí e vémonos a semana que ven.